nos días de Meaño queremos crear unha empresa solidaria. Imos diseñar produtos e fabricalos utilizando unha impresora 3D open hard e comercializalos. Os beneficios vámonos doar a un ONG ou grupo solidario que entre todos elixamos. Queremos facer algo que resulte de proveito para a sociedade, ao mesmo tempo que aprendemos e traballamos en equipo. Nesta fase, imos a determinar a estrutura da empresa, analizar o sector empresarial da zona, montar a nosa impresora 3D, determinar a que fondo ou casa solidaria irán destinados os beneficios e crear unha páxina web e unha banda sonora. Nesta fase, imos propoñer deseñar e producir os obxectos que logo venderemos. Tamén analizaremos o impacto ambiental do plástico empregado na nosa impresora 3D. Crearemos contido para a web da empresa, con noticias sobre o desenvolvemento do proxecto. Estudiaremos a reactividade do noso plástico para buscarlle aplicación. Nesta fase, estudaremos e implantaremos as estrategias para a venta dos produtos fabricados. Deseñaremos e ponemos en funcionamento a campaña publicitaria. Faremos un cortometraxe sobre o proxecto. E organizaremos un mercadillo solidario onde poderán participar centros da zona.